Alejandro Nespereira toma o timón da Cofradía da Adorna, sucede no cargo a Juan José Segade e organizará co seu equipo as sinxeladuras do 2026 e do 2027. Época de cambios na Real e Ilustre Cofradía da Adorna. Este sábado a Casa do Mar de Ribeira abriu as súas portas para acoller as eleccións ás que estaban chamados a votar os socios da entidade. Nesta ocasión só se presentou unha candidatura encabezada polo ribeirense Alejandro Nespereira, que se dirixiu aos asistentes antes de proceder á votación. Moitísimas gracias por vir a todos. Síntome afortunado de que me acompañedes así desde o primeiro día. Como vedes, estou un pouco nervioso porque as cousas de aquí de arriba vense distintas. Pero, bueno, en resumen, intentarei facelo o mellor que poda, dentro das miñas posibilidades, que non ha de ser difícil, xa que co equipo que me presento xa é un equipo veterano, nesta andaina da Adorna. E, bueno, imos a intentar poñer o listón máis alto do que está, que vai ser difícil, pero, bueno, vamos a intentar. Quero dicir que, como dicía, moitísimas gracias por vir, e, bueno, a ver en que andaina nos metemos. Nespereira, que ven de ser vicepresidente do presidente saínte Juan José Segade, conta con anos de experiencia na organización da Adorna e xa encabeza a asociación, despois de ser elixido con 215 votos a favor, ningún en contra e unha abstención. El encargouse de presentar o equipo que o acompañará na directiva da Real e Ilustre os vindeiros 2 anos. Vicepresidente, Sonia Gudelijó. Segundo vicepresidente, Pablo Pardavila, o noso Pabliño. Secretaria, Virginia Novoa Álvarez. Tesorería, Juan Antonio Lijó Paz. Vogales, María Cores, Iago Callón, Paula Lijó, Silvia Álvarez, Anabel Pérez Lustres, Adrián Ferrón, Rebeca Cameán, Ángel Pariente, Mónica Dios, Irene Crujeiras, Marta Varela, Nereida Ribeiro e Alba Gude. Equipo encargado de organizar as sinxeladuras do 2026 e do 2027. Nespereira sucede como presidente a Juan José Segade, que encabezou a Cofradía da Adorna dende o 2023. Agora dá un paso ao lado e non continuará na directiva, pero seguirá axudando e colaborando coa festa. Despois destes 2 anos, lévame moitas cousas. Lévame amigos, lévame compañeiros, lévame a sonrisa de moita xente, lévame amigos. Que de verdade, que moitísimas gracias a todos vós por apoiarme daquela, por aguantarnos durante estes 2 anos neste camiño, a él que compartiu comigo tamén o modo do camiño, a esta directiva, ao tesoreiro que sabes que nin fala, que está a cadrar as contas xa do Alcobendas, Marta, secretaria, unha máquina, Soniña aí unha maquinón, e, bueno, todos a directiva, Becky, Salchi, Alba, todos, Ángel, que se mete ahora tamén a directiva, moitísimas gracias a todos, foi un honor, foi un privilegio, e seguirei botando a man entre que Nespereira non poida. Dende xa, Nespereira e o seu equipo traballan na organización dunha nova edición da Festa da Adorna, que no 2026 non contará co 24 de xullo como festivo local por primeira vez en moitos anos. A pesar disto, aseguran compromiso, esforzo e dedicación para contar cunha nova singladura á altura e para recuperar o Día da Adorna como festivo en Ribeira.